A las buenas tardes. Son las 8 en punto, las 7 en las Islas Canarias y bienvenidos a mi cocina. Bienvenidas a mi cocina, señoras y señores que están al otro lado del chisme, como siempre. Penso que... ya estamos aquí. E co ranking dos 3 puestos do podium temos de primeiro a Elvira Gándara, que non sei se do me gusta, pero aquí non hai ningún me gusta pulsado. Bueno, agora hai 5. No segundo punto, Sally Extremodouro e Trasnum de terceiro. Depois xa empezan os que chegaron tarde. Esa xente xa chegou. Non quero dicir que chegarades tarde porque, Dios mío, hai un minuto que empezou o directo e xa estades aquí 40 personas. Non tendes máis que facer? Hola, que tal? Moi boa tarde, Nieves Álvarez. Hombre, María Souto, que ten fame e comeunos a Ada do Olas, a solo dixo or, ou a mellor está estudiando idiomas e ora di lol. Hola, hola, desde Cuntis, un biquiño. Hola, que tal, Bernarda? Buenas tardes a la mujer de la sonrisa eterna. Eso é porque non me encontrastes nun día cativo dos meus, que tamén teño días cativos. E a mi hermana, que seguro que está aquí tamén, Casal de Rei. A ver, vamos a unir a dos hermanas que se separaron hace muchísimo tiempo. A irmán de Sonia Casal de Rei, onde está? Como se chama? Non encuentro los puntitos para darlle ao like. Mi caches, estou investigando. Elvira, pois, investiga, Malvita. O resto que sepades darlle ao like, non vos olvidedes de darlle ao like. E vou vos a dicir unha cousa, se algunha das que estades aquí, agora, no directo, tendes que ir a mirar se estades suscritas ao meu canal de YouTube, porque, bueno, é gratis, vou non volver a repetir infinitas veces, pero ao mellor non estades suscritas, quero dicir que todo o mundo pode ver vídeos do meu canal, os vídeos que poño, pero non é necesario nin que esteades suscritas. Agora, para min é unha axuda moi importante que vos suscribades ao canal, así que tamén hai que mirar. Oxe en Marín, un día de solleiro, con vento, pois aquí, Trasnum, solleiro e sin vento. O sea, eu levantei a mañá e fun para apañarlle a erva á horta. Tuve toda a mañá ca máquina. Como non fun á misa, pois tuve que apañar a erva. Moi bo día a toda a xente da parra de Carla e da súa, de parte de Carla e da súa nai. Moi boa tarde, Marinieves Romero Leites e Carla. Hola, que tal, Carla? Mira que me cansín de falar esta semana de Carla, porque me sorprende tanto. A ver, é normal que unha persona maior, ou, bueno, de 20, 30, 40, 50 anos, 60, pois, ou 70 ou 80, que ao mellor lle vesades algo divertido ou interesante aos meus vídeos. Se vos gusta a horta, se vos gusta a cociña, se vos gusta o folclore gallego, é normal. Pero a cara de ilusión que vin en Carla cando me veu a ver a Pontevedra, iso é difícil de repetir porque 5 anos, 5 aniños, 2 palmos do chan, levantaba e así. Estaba a miña pa min así. É que namorei de Carla. Foi a que lle puxo, bueno, é a nosa afillada, xa sabedes, Carla máis, como se chama o afillado? Ai, que mal que din. Como se chama o noso afillado, que se non me acordo? Bueno, pois son os afillados, onde están? Sally, Carla xa anda por aquí, pero faltanos o afillado, que non me acordo xa como se chama. Pois a ver se di algo e tal. E faltanos Lucía tamén. Brais, saludos de Brais, o afillado. Brais e Carla, e faltanos Lucía, que non sei nada dela, por favor. Alguén sabe de onde é Lucía?
que temos deslocalizada a fillada, que leva sin vir por aquí moitas semanas, e quería saber que pasou. Xa estou enganchada, poño os vídeos hasta para comer. Mavita, non podes facer eso porque despois saturaste e depois é que xa non me queres ver en diante. E máis, os da casa vanche estar a dicir se estás outra vez con Luzca, se estás outra vez con esa que está, basta aburrir. Home, mirar un capítulo cada día, bueno, pero se os posaste para comer, depois basta aburrir e despois vasme a botar a min a culpa. Entón non pode ser. Os afillados donde están por aquí. Hola desde A Rioja, soy nueva, bienvenida Maite Ortiz, encantada de ter xente nova. Non te olvides depois de suscribirte ao canal porque é importante. E dadelle ao like, que son de 150 personas e só hai 60 me gustas. Empezade a buscar os pitocos de darlle ao me gusta, Hai que aprender a darlle ao me gusta. Hola, que tal, Rosalía, desde Brasil, que tal? Mira, Nieves estamos axudando. Dáselle arriba, a dereita, toca os 3 puntos onde aparece o dibujo este de así, e tocar unha vez. Nalgúns teléfonos, se se dá un toque na pantalla durante o directo, tamén en calquera parte da pantalla tamén sale o like. Pero bueno, buscade que por aí están. Hola, Irene, que tal? María, dime, eu o que xa levo visto varias veces é que cando me sale o vídeo do directo mañá ou pasado, lle teño que volver a dar ao me gusta, e sempre é o primeiro que fago cando empezo o directo. Pero María, iso é normal, porque unha cousa é o directo, non? Que estou facendo agora, eu estou agora mesmo en directo desde a miña casa e vos desde a vosa, o sea, isto é en directo, o sea, son ás 8 e 7 minutos, quero dicir, isto é en riguroso directo. Que pasa? Que eu cando acabo de facer o directo teño a opción ou de eliminalo ou de poñelo no meu canal, como se fora un vídeo máis. Entón, tan pronto como o subo ao canal, non ten xa os me gusta dos directos. Hai que volver a dar ao me gusta como se fora un vídeo que acabo de subir. Entón, eu penso que iso é normal. Boas tardes, Anuska, eres unha crack. Sigue así, Dolores García, moitísimas gracias. Hola, soy Miriam de la Patagonia, Argentina. Cuidado, que lejos. Hola, Miriam, que tal? Un saludo a la Patagonia, Argentina, uñas pintadas, porque supoño que eres unha persona que se dedica a pintar uñas ou que che gusta ou así, non? Hola, Jesús, que tal? Dende a Coruña, que tal? Hola, soy catalana, enténdesme ben, non, Bexi? Espero que sí. Fui a 3 me gusta. Estefa Banca, hola desde Bonastre. Non sei onde é Bonastre. Onde é Bonastre? É que non me sona siquera. Estafa Banca. Onde é Bonastre? Que non sei onde é. Hola, boas tardes, Nusquiña, comunidade toda. Ricardo Moedo, que tal, Ricardo? Moi benvido e moi boa tarde. Que tal está o tempo por aí? Porque por aquí estuvo un tempo fantástico, así, estuvo a chover onte, casi todo o día, deixou de chover pola tarde, fantástico porque o viernes plantín repolos, lechugas e varias cousas, así que genial, lle ven a chuvia e agora este tempiño de calor venlle estupendo. Pa cando estás en Vigo? En Vigo ainda teño que esperar, pero vou a estar, avisos, porque ainda non o puxen, pero agora xa vos aviso aquí. Vamos allá. Pois xa non... aquí non me acordaba o día. O domingo, 19 de outubro, apuntade, domingo, 19 de outubro, ás 12 do mediodía vou estar en Lalín. Creo que é no Concello a charla, dando unha charla ali. Vou a poñer o cartel, a verdade, teño o cartel aquí para poñerlos, ui, que mal se ve,
E vou estar con Laura Vallejo. Non sei se a conocedes, pero é unha rapaza que morro ca ganas de desvirtualizar, que a conocín a través das redes, Laura Vallejo, que é unha maquinasa, o sea, unha machota. É unha rapaza que traballa no monte, bueno, non sei se ten tamén fincas ou así, pero cortando árboles con máquinas, ca motosserra, eso é unha maquinasa, esta muller. A ver se vos la enseño. Non sei se a conocedes. Vese, non se ve nada, refleja moito. Espera que lle quito luz, a ver se así non refleja tanto. Ahora sí. Esta son eu, esta é Laura Vallejo. Vamos a estar as dúas, pois eso, nun encontro adicado á muller rural, en Lalín, o día xa non me acordo outra vez, Dios mío, 19 de outubro, ás 12 do mediodía, ali nos vemos por Lalín. Uñas pintadas é porque pinto cuadros a mi manera, pois perfecto, uñas pintadas, porque os cuadros máis bonitos para min son os que están pintados á maneira da persona que os pinta, non que os pinta imitando a outra persona. Hai que ser original, cando se pinta hai que ser original, todo o mundo pode pintar ben. Moi boa tarde a toda a comunidade desde Suño. Hola, que tal, Mari? Mari S. Tuvemos un día chulo aquí, Mari, verdad? Desde Suño aquí ao lado. Hola, hola, saludos desde República Dominicana e estoy saludando, pues sí, te estoy saludando. Moi boa tarde, Janeuri Ortega, non sei se o pronuncín ben, non sei se é Janeuri ou Janeuri, porque ese nombre aquí non temos, entón non sei se o pronuncín ben. Buenas tardes, seres especial, sabes de todo. E mira, Lola, vouche dicir unha cousa, Lola Silva, é algo que me di moita xente, pero eu non considero que sea así, pero nin de broma, o sea, nin por asomo. Non sei de todo. Sei 4 cousas, e as 4 cousas que sei teño a suerte de ter unha ventana como é os canales estes, bueno, na radio, para falar do que sei, pero sei de 4 cousas, como sabes ti, é como sabe todo o mundo. Todo o mundo sabe facer ben algo. Eu de todo non sei. O que pasa que do que me gusta intento aprender para saber, pero non vais a pensar que non sei de todo. Sei cousas, como todo o mundo. Ya he puesto el dedito, sigo con mis maravillosos clientes que non poden vivir sin mí. Moi importante ter que atender aos clientes. Cando se vayan todos, volves outra vez que estamos aquí no directo esperando por Lador. En Vigo tamén fantástico o tempo. Me imagino que sí. E, bueno, dixedeme unha cousa, por se non vou estar solo a ler saludos de buenas tardes e buenos días e esas cousas. Mira, La Buena Vida salúdanos desde Veracruz, México, pero non vos parece fantástico que desde México nos saluden así? É que a min sempre me sorprende. Xa sei que isto é internacional e que nos poden ver desde calquera punto, pero a mí sígueme fascinando. O sea, hace pouco estuve en Vigo e sempre tengo ganas de regresar. Ah, que guai, o sea, que conoces Galicia. Que guai. Hola, moi boas tardes, case noites. Sabes moitísimo de horta, enséñanos moitísimo. Bueno, a ver, de horta sí que sei, pero porque vou a contar un secreto, é que nacín na horta. Eu nacín na horta e tiña que coidar da horta non querendo coidar da horta, e tiña que facer traballos na horta porque era o que había na miña casa e foi no que fun pois educada, acostumbrada. Entón, tuve a suerte de aprender xa desde sempre. E despois tamén, a ver, estudín cousas que non sabía, si que estudín moito, pero, bueno, sabes moitísimo, el gusano cabezudo é un escarabajo. Bueno, el gusano é un gusano cabezudo, é un gusano que está dividido como en seccións e a parte da sección da cabeza é máis tocha, máis redondo, é un gusano blanco que está como en seccións, pero aquí non o temos,
mata árboles, ciruelo, cerezo e va hacia los perales. Como pode combatir? Pero escoito unha estafabanca. En que de onde eres? Porque ese gusano cabezudo eu conoso, pero aquí non o hai. Non me asustes e non me digas agora que eres daqui de Pontevedra ou de Vigo. Estafa banca. De onde eres? Porque aquí na miña zona non existe. Eu conoso, pero aquí non o hai. Hombre, non. Ola, Nusca, como podría coidar os geranios no inverno? E aparte colléronme como un bicho por dentro do tallo. Gracias, un abrazo. Mira, Margarita, o do gusano ese que tes metido no geranio chámase taladro de geranio. É un tipo de polilla. Espera un pouco, É un tipo de polilla que pon os seus ovos nos geranios e que o gusano métese en dentro do geranio. Geranios, malbóns, gitanillas, todo ese tipo de plantas. E métese en dentro e tes que cortar polo san. Donde estea metido, telo que cortar o geranio, o sea, que non hai unha maneira de matalo cando xa está en dentro. O que tes é que prevenilo, porque hai maneiras de prevenilo. De feito, é mellor que mires un vídeo que teño sobre o coidado de geranios e precisamente sobre esta peste, porque hai no que prevenir antes. Cando é unha polilla, é moi parecido á polilla da madeira, o sea, unha polilla así, triangular, castaña, anda a revolotear. Nese momento xa podemos poñerte trampas, incluso solo con pegamento, sabes? Para que se peguen xusto onde está o geranio. E así evitamos que a plaga sea moi grande, porque se evitamos que moitas poñan ovos. E cando o taladro, chamas así, taladro de geranio, porque taladro o geranio para meterse en dentro. Vais alimentando da salvia do geranio e acaba morrendo. O sea, o geranio acaba morrendo porque o bicho comeo por dentro e alimentase da súa salvia. E despois queda a invernar hasta que fai pupa e volve a salir en forma de mariposita. Entón, recoméndoche que despois, cando podas, que vas a YouTube e na lupa buscadora pos Nusca geranio ou malbón, que ao mellor teño como malbón, pero vai xa levar ao vídeo e así míralo todo para que vexas os coidados que tes que ter todo o ano, hai que ter coidado. Se pode hacer lab con el suero del kéfir? De feito, é dos millores, porque si con leite ou fermentando arroz ou así tens unha serie de levaduras e bacterias, co do kéfir vas a ter máis. Tanto co suero como co kéfir en sí, tamén o podes poñer como a fermentar. Tes pensado facer unha clase ou visita á túa horta no futuro? Nin no futuro, nin no pasado, nin no presente. Porque, mira, a ver, a miña horta é a miña casa. Entón, non sei, non é como se di, non é un museo, non é un parque temático, quero dicir, non o vexo viable. Penso que va a ser que non. Boa noite desde Granada, moi boa noite, Esperanza, que tal? Uns consellos sobre como plantar sementes de árnica, e coidados tamén, claro. Que era a árnica? A árnica, é a erva de San Juan? A que lle chamas árnica? Porque soname moitísimo, pero eu non lle chamo así. Penso que é a erva de San Juan, non? Non. Non, é outra parecida, pero non.
E como coidala, dis? Sobre como plantar sementes de árnica. Mira, primeiro, as sementes teñen que ser viables. A árnica é parecida como a unha margarita, fai como un capulliño, e daí son as sementes, non? Moitas veces a xente ten a costumbre de guardar o que é o capullo inteiro e non sabemos nin se aí en dentro hai sementes que sean viables e despois coidalas todo o inverno e cando as vas a sementar disme, non me nasceu ninguna, pero porque ao mellor as sementes xa non eran viables. Cando guardamos sementes de calquera cousa, do que sea, o sea, o que é a parte da semente, porque ás veces o capullo fai como algodón arriba. Non sei como explicarme. A ver. Por exemplo, todos os girasoles teñen sementes? Sí, pero si a flor do girasol chegou a madurar, por exemplo, na planta. Non vale de nada guardar o que é a flor inteira do girasol, e do girasol estou me referindo tamén á árnica, que é como un... Non podes guardar o que é o capullo todo. Hai que unha que quede a madurar na planta hasta que seque ben, para que chegue a formar sementes viables, que teñan en dentro semilla. E o girasol tamén hai que engarda toda a flor así inteira. E iso acaba collendo acaba collendo como hongos, entón non vai a facer as sementes viables. Hai as que quitar. Así, isto é de un girasol e esta é a maneira de gardalas. Esta é a maneira de gardar sementes. Este é do girasol ese que vos enseñín, que é como un osito de peluche, que parece unha dalia, e estas son as sementes do girasol. E as da árnica, e as de calquera planta que queirades gardar, sean cosmos, sean tal, non podedes gardar o capullo así todo inteiro. A ver, podedes, pero colle moita posibilidade de gardar máis humedade e de destrajar as sementes. As sementes teñen que estar secas e separadas todo o que poidades do que é a flor, para que non volvan a coller humedade. Entón, a árnica despois seméntase na primavera e trasplantase cando empece a facer bo tempo, o sea, en marzo, en abril ou en maio. É así. Que carencia ten a terra cando sale moita verdolaga? Non ten ninguna. De feito, a verdolaga nasce en calquera terra porque non é unha planta que sea especialmente, non sei, que necesite uns nutrientes específicos. A verdolaga vai a nacer nunha fincha dunha pedra, vai a nacer ela sola nun muro ou vai a nacer no terreno onde cultivas. Non necesita nada especial, non ten unhas exigencias drásticas para crecer. Entón, se che nace verdolaga, Cris, Xián, é maravillosa, o sea, porque é unha das plantas, para min é a mellor planta, pero con moitísima diferencia da seguinte, a mellor planta que podemos usar ao noso favor na nosa terra, porque unha que é comestible, totalmente comestible, canto máis tierna, mellor, senón pois hai na que ferver un pouquiño, pero se está tierna, o que é todo o brote con algo de aquel, de tallo, pódese comer salteada, ou en sopas, ou podela botar, por exemplo, que é unha planta comestible. Despois, é unha planta que, con unha sola raíz do tamaño así dun dedo, que non ten unha raíz moi profunda, é capaz a facer unha mata bastante interesante na nosa horta e vai a servir de abrigo a moitos bichiños que irán vivir ali e que nos van a axudar a seguir descompoñendo a nosa terra e manter a terra viva, húmeda, en circunstancias boas, por exemplo, pos tomates, porque ademais a verdolaga nace co calor. Agora no inverno non hai verdolaga, só nace cando empeza a vir o caloriño, pode empezar a nacer en abril, maio, junio, julio, agosto, setiembre, pero xa agora si hai, pois xa vai a menos.
vai a facer como un manto e vai a proteger os bichos que vivan ali, non? Tanto para as miñocas como para as empés e outro tipo de bichos que van a vivir ali sin que lle bata moito o sol. A segunda cousa é que é unha planta que vai a aguantar moi ben da humedad na terra sin ter que botar acolchados artificiales, porque moita xente arranca a verdolaga, sendo tan fantástica como é para a nosa terra, e despois botalle un acolchado ou artificial ou morto. Eu non non estou a favor dos acolchados mortos, o sea, de botarlle acolchados á terra. A mí non me gusta, por moitos motivos tamén, pero arranca a verdolaga. E o terceiro dos motivos, ou o cuarto, que xa non sei cantos motivos din para que a verdolaga é moi boa na horta, é que, aínda que teñes unha planta grande e que se empecen a virar os tallos hacia arriba, porque se é unha planta que está moi ben alimentada, a verdade é que tamén pode como subir hacia arriba, non? Ti con encontrar esa raíz e con 2 dedos eres capaz de arrancala, e xa che ven toda arrastro, quedouche todo limpo. Quero dicir que é unha planta que para nada é invasiva nin invasora, podela arrancar con moitísima facilidade, comena moi ben as galiñas, porque lles gusta, podeslle botar así inteira ou picarlle en cachiños, que a poden comer tranquilamente, podela comer tamén ti. Así que, non sei, a verdolaga hai que aprender a vivir con ela e a querela. Nusca, sabes mucho de la huerta y lo explicas muy, muy bien. Y me encantan todos tus vídeos, ya soy adicta a ellos. Muy bien, Adela, pues yo encantada. Ahora date yo me gusta, que 200 e pico de personas e 130 me gustas. Isto non pode ser así, sí, mira, está o dicindo Xeli, faltan casi 100 me gustas, por favor, dade yo me gusta. Ai, ai, bueno, nos tienes que enseñar donde guardas todas las semillas. Mira, María, teño un vídeo, a verdade que non sei se no vídeo ese dixo donde as gardo, pero eu penso que sí, porque cando fago un vídeo suelo ser moi exacta co que quero contar, pero xa me metestes nunha dúda. Pero mira, teño un vídeo, apunta tamén aí, que se chama Gardando sementes para o vindeiro ano. Pero, se ti pos na lupa de YouTube, na lupa que é buscadora de YouTube, clicas na lupa e ábrete o abecedario, non? E escribes Nusca, gardar sementes, eu penso que xa che leva a dereita o vídeo. E aí explico como gardo cada semente da horta. O sea, de flores, de hortalizas, de plantas, explico como se gardan para telas e conservalas ben para o ano que ven. De cebolo, de puerros. O sea que, María, temos en tarea pendiente mirar. De feito, vou no poñer no Facebook o vídeo para volver a poñelo e que a xente o poida ir mirar. Xa teño a nota collida, Hola, Alex de Bran, que tal? As sementes de árnica compreinas, pero, polo que entendo, teño que sementalas no mesmo tempo e forma que os girasoles. Pois non, porque, bueno, a ver, non é máis, sí, porque os girasoles son unha planta que non hai que plantala, por exemplo, solo na primavera, porque hai moita xente que solo as planta na primavera relacionando que é unha planta que solo é de ter flor no verán. E así, si queres plantar girasoles para colleitar pipas e comelas, o sea, para tostalas, salalas e comelas, porque cando mellor se dan é no verán, porque necesitan moito sol. Pero se a queres plantar de xeito ornamental, sai unha lesma por aquí. Ah, sí. Espera que xa o quitamos agora. Ai. Agora. A dormir. Listo.
Gracias pola advertencia. O da árnica. Eso, que o girasol, se o queres de maneira ornamental, podes plantalo, semillalo, o sea, botar as sementes en marzo, en abril, en febreiro incluso, maio, junio, julio, agosto, setembro, outubro. Se non tes heladas moi fuertes na túa zona hasta lá noviembre ou diciembre, podes ter girasoles en flor, a ver, cada vez son máis pequeniños, non son os mesmos girasoles os do Bran, que poden medir 3 metros e teren un montón de flores, que é un que vai no inverno, porque se sí que son como máis pequeniños, bueno, poden medir 1,5 metro ben, e as flores son máis pequeniñas, e a árnica non é como o girasol, porque sí que necesita calor. Entón, eu podería se sementar, por exemplo, en marzo e abril, para ter flores en maio, junio, julio, agosto e setembro, por exemplo. Cristina Carballeira, que tal? Moi boa tarde desde Río Torto. Que tal? Moi boa tarde, Cristina. Bienvenida. Buenas tardes, Ana Troncoso. Sí, xa temos a lesma eliminada, moitísimas gracias, Nieves Álvarez. Dinos Alicia Fariña, hola Ali, que tal, que tal? Estou moi contenta, eu estou moi contenta de que a xente estea contenta. Mis compadres me han hecho un gran regalazo, navizas, cebollas e hierba luisa, me parece unha maravilla. Porque Alicia non planta, o sea, o de Alicia ten mérito, está aquí a escoitarme non planta, o sea, que está contenta porque lle deron ravisas e bolas e erva luisa, que guai. Pois ora a secar a erva luisa para facer as infusións e que che aproveiten as ravisas, que están de ricas. Eu xa volvín a plantar, o sea, xa as plantín 2 veces, porque teño unhas para coller 3 veces. Unhas para coller, outras xa están así e outras están empezando a nacer. Bueno, que fixen o vídeo que vos puxen como se as sementábamos, eu máis miña nai, preparábamos o sitio e todo, xa están nascendo, porque onte, que foi sábado, estuvo como chuviscando todo o día. Iso para que nasan as ravisas é o millor que pode pasar. Solo 3 ou 4 días xa teño as ravisiñas así pequeniñas, están super bonitas. Si, dices onde las guardas. Ves, Alicia Fariña, mira o vídeo de como guardar as sementes. Se me extrañaba a min que eu deixara unha cousa tan importante, unha pincelada tan importante en un vídeo que fala de guardar sementes, de que non explicara como se guarda. En frascos de especies ou de cristal ou un espacio. Eso, estes a mí gustan moito. Por exemplo, mirade. Aquí. Tiña un par de cacharriños aquí para vos enseñar, pero xa non están. Os cacharros das especies, que son así pequeniños e adátanse moi ben para guardar sementes separadas, están genial. E se non, isto en cacharriños destes de cristal ou de especies de plástico, millor de cristal. Moi boa tarde, Nusca! Dinos Rocío Vieite, está todo contenta tamén. Tabulán Workshop. Moi boa tarde. Para tedes un nombre tan inglés, Tabulán Workshop, escribes moi ben en gallego. Dinos Alberto. Hola, Nusca, marido de Nieves Álvarez, supoño. A ver cando ves por Vigo que ten ganas de conocerche en persona. É que teño pendiente ir a Vigo, teño aí algo pendiente, pero... Alberto, mira, solucionase nun instante tamén, porque se conoces alguén do ayuntamento ou así, ou dunha asociación ou así, pois dillo que me chamen e vou, o sea, vou pitando, vamos. Onte estuve dando unha charla en Nebra
E quedín encantada, o sea, tanta xente, ben que non me esperaba tantísima xente nunha charla nunha aldea, nunha asociación de veciños que teñen como unha asociación de veciños, pero ai, genial, todo ben organizado, levaron bizcocho, levaron cafés, e despois quedaron ali a comer rosca, bizcochos, pasteles, todo o mundo levou algo, dixo, que maravilla de vecindario, Dios mío, estuvo genial, o sea, fundar a charla, ben, pero moitísima xente, eu penso que éramos, pois non sei, pero 60 personas ou 70 como nada. E ali todo o mundo trouxe o bizcocho, o café, e ao final, ao acabar da charla, pois tuvemos a sesión merienda. Estuvo genial. Así que imos a Vigo nun instante, que logo chego, que nunha hora tamén plantome en Vigo. Nusca, tienes unha huerta hermosa, trabajáis muchísimo. Alicia, como me gusta tanto plantar como cavar, como coidar das plantas, porque é algo que me encanta, que me gusta moitísimo. E cando hai un fracaso na horta, tómomo como... Non me parece, non sei, non me fastidiame, pero non me entristece. Quero dicir, é algo que os fracasos na horta, pois é como os fracasos na vida. Entón, pois, cando suceden, simplemente acollo-os, bueno, dame rabia, pero, bueno, quito o cultivo, ou que sea, miro onde foi o error para non volver a cometelo, intento aprender sempre cando algo me vai moi, moi ben, e cando algo me vai moi mal, intento aprender cal foi o beneficio que causín ou o destrajo que fixen para non volver a cometer o erro ou repetir, mellorar os cultivos e así. O sea, que é algo que me apasiona. Entón, como é algo que me gusta tanto, realmente para min non é... Sí que é traballo, pero non o considero como un traballo. Para min ir para a horta é como a... E mira que llevo horas, e traballo como unha campeona, porque... O sea, na horta non só é andar con unha tixeiriña de podar a podar un pouquiño, hai que traballar un montón, ás veces hai que arrancar cousas que son pesadísimas de arrancar, a carresar para un lado e para outro, andar con terra, andar con pedras, quero dicir, o traballo da horta é pesado, é duro, quero dicir, teño callos, non son máis de escribienta, pero gústame moito. Entón non o considero traballo, para min é unha forma de vivir. Non concibo vivir sin traballar na horta. Non sei, gústame moitísimo. E pregúntanos, María, xa se poden sementar os favóns? Por suposto que sí, María. Mira, os favóns, hai un refrán que di que por San Simón bota o teu favón. San Simón é o 28 de setiembre. Bueno, pódense botar en setiembre, outubro, noviembre. Hasta aí pódese estar sementando favóns. O que pasa é que o favón é un tipo de cultivo que se fai millor con frío. Ten que ser con bastante frío. Vounos a enseñar porque hai moita xente que non sabe o que son os favóns. Porque me din conta que na charla que fundaron onte a Nebra é un pueblo de aquí do lado, bueno, a media hora, que chego nun instante, un pouco máis de media hora, e algunha xente non sabía o que era. Outra xente nos plantaba porque dicía que non lle gustaban, que pode ser que non lle gusten, pero había xente que non sabía o que era. Entón vou vos a enseñar. Estes son os meus favóns, a miña semente que do ano pasado, que eu xa plantín, pero tiña máis. Entón dame pena, eu non os vou a tirar, ponos a ter aquí, por se acaso calquera cousa, non sei, eu gardo semente 2 anos, ou 3, que as sementes poden aguantar, se están ben secas, sempre poden aguantar máis tempo. Aconséllovos que cando gardedes sementes, na parte de abaixo, bueno, eu non sempre o fago, pero unha cousa é que eu non fago e outra cousa é que vos estea dando un consello que vos vai a axudar. As sementes, antes de gardalas en calquera cacharro, sea de cristal ou sea de plástico, teñen que estar moi secas, moi secas, moi secas. Aquí dice, teñen que telourar, facer ruido de seco.
cando están deshidratadas de todo, porque senón tapámolas en un cacharro e cerrámolas, se queda algunha pequenísima molécula de agua nas sementes, non se vai a poder evaporar porque a temos pechada e pode botar a perder a semente toda, Bueno, pois estes son os favores. Como vedes, teñolle tamén outro papeliño na parte de arriba. E estes son os favores. Poden ter este aspecto. Aviso capaz de collelo así. Ou poden ter este color así, tipo madeira. Isto foi porque foron guardados en diferentes etapas de maduración, pero dá igual. O favón vai a ser, eu penso que todo, casi todo, hasta estes chiquitíns que son un pouquiño máis pequeniños, pero porque na vaina avios, a mí non me dá gana de tiralos, que total sei que nacen perfectamente. O sea, que tanto estes pequeniños como estes que son así, máis grandes, estes van a nacer perfectamente. Isto é telourar. Fai ese ruido como de seco absoluto. Entón, esta sería a maneira. Os favóns teñen que estar xa agora plantados ou podedeslos plantar ao largo de todo este mes ou para o mes que ven aínda, outubro e noviembre, podedes plantar os favóns. Podedes tamén sementar tamén xa chícharos, guisantes, fervellas, non, fervellas chamas en portugués, creo, non? Pois os chícharos tamén se poden xa empezar a semillar este mes. Eu teño xa aí para semillar, pero ainda non os vou plantar, pero por falta de tempo, pero ganas xa teño de telos plantados. Vamos a dar un consello. Mira, por exemplo, cando temos plantados os tomates, normalmente poñémoslle unhas estruturas para podelos guiar, non? Uns tutores, na que podamos amarralos e tal, porque senón os tomates, se os deixamos crecer, primeiro medran cara arriba, pero depois co peso póusanse no chan. E no chan non dan bo fruto porque están en contacto máis cos hongos, que os tomates, sí ou sí, témolos que entutorar, todo o mundo. A non ser que os plantes colgados e que os teñas cara abaixo, que iso tamén pode pasar. Pero aproveitando os tutores que tuvemos dos tomates na horta, en ese mismo sitio e atendendo á rotación de cultivos, a zona onde plantastes os tomates, porque recordo vos que o tomate é un tipo de planta que se chama solanácea e que é un tipo de planta que require moitísimos recursos alimentarios da terra para poder levar a cabo tantos kilos de tomates. Quero dicir, é unha planta que en moi pouquiño tempo, dadevos conta que unha planta de tomate é productiva 2 meses e medio, 3 meses, na máis, productiva, digo. Ti plantas unha planta de tomate en abril ou en maio e podes empezar a ter tomates en, non sei, junio, julio, agosto e setiembre. A ver, agora ainda podes ter, pero xa van a menos. Pero productivos son eses 3 meses. E durante eses 3 meses a planta require moitísimo nutriente da terra para levar a cabo semejante hazaña de traer ao mundo tantos kilos de tomate. Dadesvos conta que da nada non surge nada. A materia non se crea nin se destruye, transfórmase. Para que un tomate exista, hai que transformar os nutrientes que hai na terra, ca luz do sol, ca fotosíntesis, transfórmase en energía para poder ter eses tomates. Entón, unha terra, despois de ter plantados os tomates, os pimentos ou as berenjenas, é unha terra que queda bastante desgastada, queda agotada en canto a nutrientes estou falando, Entón, se facemos unha rotación boa de cultivos, por exemplo, os chícharos ou os favóns é un sitio fantástico para plantalos, onde tuvemos os tomates. Aportámoslle un pouquiño de materia se temos algo hai que aportar, pero un pouquiño de materia orgánica ou se tendes un pouco compost ou un pouquiño de humus ou un pouquiño de esterco, pero ten que estar moi ben madurado, xa non ten que cheirar a merda de cabalo nin de vaca, non ten que cheirar a merda, ten que
cheirar como, o sea, ten que estar tan descomposto que cheire case a terra mollada, basicamente, e que sea negro xa, que non teña color caca. Esa sería, bueno, aportarlle un pouquiño, cavar un pouco, e utilizamos os tutores, no caso de que plantemos os favóns, xa usamos os tutores, porque os favóns tamén medran moi alto, poden medrar 1,5 metros, 2 metros, ou, bueno, se é unha terra cativa, podenche quedar máis pequeniños, de 50 ou 60 centímetros, pero, bueno, se lle vai ben, pode medir tan alto como a min ou máis. E faille falta tutor tamén, ou polo menos unha guía, ou polo menos un curdel que os aguante, porque medran moito, pero o seu tronco non é sólido, non é como calquera outra planta. A planta do favón, por dentro, é hueca, o sea, ti pártela como unha cana, e non está en segmentos, é hueca de arriba a baixo. Entón, ten a parte da fora fibrosa, e por dentro é hueca. Cando colle moito peso, dadevos conta cando está así alta, e colle tanto peso que ten xa moitas vainas para apañar e tal, pesa moito arriba, e co vento pode partir, túmbachos todos. É unha traballeira que flipas. Entón, xa vos aconsello que teñedes onde plantedes os favóns, que abado onde entutораlos, para ilos guiando e ilos amarrando con un curdeliño, para cando veñan os fríos do inverno e os ventos que son fuertes, telos xa asegurados, porque unha vez que parten, acabouse. Quero dicir, se non é que doblan e tal, se parte, como é hueco, parte con bastante facilidade, quedaste sin a planta, xa non xa tempo a volver a plantalos. Entón, o tutor dos tomates é un sitio genial. E así, como son leguminosas, tanto os favóns como os chícharos, que tamén é un sitio fantástico plantar os chícharos, no sitio onde plantas os tomates, porque o tomate ajota a terra e o chícharo non ten tanta necesidade de materia orgánica para levar a cabo o seu traballo, nin os favóns tampouco. E ainda encima pertenecen á familia das leguminosas, e isto significa que as leguminosas teñen unha característica bonitísima, que máis é maravillosa, que son capaces o nitrógeno que hai no aire, que é o sea, a fonte máis inagotable que temos, é capaz a absorbelo e leva para raíces. En convenio que ten aí con unha bacteria que vive no chan, pejadiña ás súas raíces, esa bacteria aliméntase das raíces da planta, pero viven en simbiosis, non lle fai daño, aliméntase de raíces e, a cambio, é capaz a anclar o nitrógeno nas raíces, co cal é unha maneira de recuperar a terra facendo rotación de cultivos dun xeito moi chulo. E se tendes ou se comprades, por exemplo, os chícharos de mata alta, porque hai chícharos de mata baixa, hai chícharos de talla media, e despois hai chícharos que necesitan por onde subir. Así que o tutor dos tomates para os chícharos de mata alta venlle genial e xa tendes o traballo feito. E ainda encima recuperades, o sea, axudades a recuperar o terreno. Dios mío, que tantos mensajes. Non sei por que non me estaban salindo os mensajes. Quen está de cumpleanos? Quen está de cumpleanos, Antonia? Xavier. Hola, Xavier, que tal? Hoxe estiven a ver o vídeo sobre cavar á mesa, pareceme moi interesante. Non hai vídeos como ese na rede. Non, porque sabes que pasa, Xavier? É moi raro que agora a xente cave á mesa, e agora a xente chama o trator para labrar e para fresar, e listo, non se fai ca mansa. Pero pareceme super necesario, e mira que o tiño interés, e ainda hai de facer outro, para enseñar ben como se ve cando hai unha terra que está máis dura, máis compacta, que hai que facer un rego moito máis fondo, porque ese vídeo do que fala Xavier é un vídeo que fixen nun sitio onde estaba plantado o millo, e o que iba a plantar eran as rabixas que vos digo que xa teño nasidas, que xa están bonitísimas. Entón, como as rabixas non teñen moita raíz, non era necesario ir a fondo a cavar. Pero cando teña que plantar ao mellor en noviembro ou así, as coles,
os coleiros, xa hai que cavar unha mesa moito máis fonda. E buscarei un sitio onde haga terra para enseñar ben a dar a volta ao terrón e que para enseñarvos como se aproveita o recurso das ervas malas, que lle chamades ervas malas, e como se utilizan de abono para que morran no rego e que se descompoñan máis rápido, porque quedan sin presencia de oxígeno, e descompóñense máis rápido, e como lle quedan de abono á planta que xa vamos a plantar. O sea, que sí que está que está moi... Cago no mundo, lá porque te cagas no mundo. A ver, felicidades, Antonia, pois moi boa tarde para todos. Plantar os favóns dá igual a luna. Sí, para plantar os favóns dá igual, porque o favón non che vai a grelar. Cando temos a precaución de mirar a luna, hai na que ter máis ben para podar un árbol, porque se estamos ca luna de forza, ca luna chea ou crecendo, vai a ter a salvia como máis fuerte, entón, para podar sí que hai que tela en conta. Para plantar lechugas tamén, porque as lechugas vanse chagrelo e quedaste sin lechuga, pero para os favóns non, porque o favón non vai a grelar, sempre vai a medrar para arriba, e o que queremos é que bote flor, o sea, que dá igual que o plantes así que asá. O que si che recomendo, si tes apuro en que nasa o favón, por exemplo, non? Porque teña semente ou compres a semente, se na tes, pódelo comprar, non pasa nada. Por certo, os favóns que compredes non van a ser deste color, van a ser color rosa ou color naranja, pero naranja, ou color rosa. Pero iso é porque botanlle un tratamento que algúns tratamentos deses que lle botan ás sementes que as tiñen, son sementes como teñidas, son como uns amargantes para que non a coman os ratos, ou botanlles para evitar que o jurujullo é un tipo de escarabajiño que se come as sementes. Todo tipo de trigo, cebada, centeo, arroz, fabas, todo tipo de legumbres. É un tipo de escarabajo que é moi puñetero. Entón, ao mellor, as que compredes son color naranja ou color rosa, pero son estas, igual. O sea, sin se encontrar a vender, a non ser que llas compredes a unha señora no mercado que vende da súa semente, que entón si as vades a topar así. Pero as que son comerciales normalmente están teñidas, pero, bueno, que sepades que é o mismo, que é a mesma planta. Tanto como os compredes, como que sean deste color, como que sean color rosa ou color naranja, o que tendes que, se queredes que crezan de contado, podedelos poñer en agua de mollo, en agua, se queredes, un pouco templadiña, viñalle ben, e poñédelos en agua, pero non moito, unha hora ou así, que o poñades en agua antes de plantalos. Por que? Porque isto, para empezar a germinar, o sea, isto está así seco, e isto, para empezar a botar o seu germen, primeiro ten que hinchar, o sea, ten que despertar. Esta semente agora está aletargada, está como dormindo, está como invernando. E para empezar a despertar, o que ten que facer é despertar do letargo, e iso faino humedecéndose, volvéndose a hidratar. E iso, se as plantas e non chove eses días, pois todos eses días non está facendo nada, ou mollas o sitio no que plantas, ou polas de mollo durante unha hora ou dúas, non máis, que non queremos que se pasen de hinchado. E despois plántalas. E así o que consigues é que se as plantas xa un pouquiño hidratadas, hinchadas, o que van a facer é empezar a jomar máis rápido. Entón, pois, un consello, está guai. Pódense comer os saramajos. Espera, que os saramajos sonan moitísimo, pero non sei a que lle chamas ti saramajo. Saramago, a ver se ven así en... Non, sáleme José Saramago, das 8 de junio do 2010, e sáleme un señoriño. Vou a poñer planta. Eu non conozo esta planta. O sea, sáleme como saramago, paréceme
mostaza blanca. A min, pareceme mostaza blanca. A flor é idéntica á mostaza. Pero é mostaza. Cris, Xian. O sea, a min pareceme unha mostaza. Pareceme a flor da mostaza, tal cual. Pero non é a folla. Pois non sei o que é. Creo que se hai por aquí é moi escasa, porque nunca me fixen nela. Felicidades, Antonia. Bueno, é verdad que estaba buscando quen estaba de cumpleaños. Bueno, pois non sei. Antonia, moitísimas felicidades e a cumplir muchísimos máis. Ola, botei 2 veces os grelos e non me naceron. E cando os botastes, Begoña? Porque con sol e con calor non se poden botar os grelos, Os grelos, bueno, as ravisas, hai nas que botar cando xa acaba, cando empeza a facer humedad pola noite para que lle chegue a humedad ás sementes. Aquí na miña zona xa se poden empezar a botar a finales de agosto, ou en setiembre, ou en outubro, tamén, ou en noviembre, pero podense empezar a botar na menguante de agosto, porque aquí en agosto fai tanta humedad polas noites, pero tanta, que molla a terra, molla as ervas, pero como se baldearas con agua, o sea, como se chovera toda a noite. Pero ao mellor na túa zona non pasa iso. E se as noites son secas, vai a costar nacer. O sea, que ao mellor é iso. Sí que trabajas, home. Claro que traballo, Alicia, que tal? Moi boa tarde. María busca na lupa nusca peramelón. Vaiche gustar e quererás ter un. Porque estades falando da peramelón e a prove non sabe de que estades falando, non? Para abonar a horta con batume, algas, hai que mezclarlle algo máis. Pero ti chamaslle batume ás algas. Extrañame moitísimo, porque o batume, iso é argaso. O batume, Marga, bueno, alo menos na miña zona, non me quero meter tal, que ao mellor donde vives ti chamadeslle as algas batume, pero bueno, xa me extrañaría. O batume son desfeitos secos que ten o monte, que poden ser fieitos, poden ser as follas dos pinos, ou dos picaños, poden ser como restos que se quitan do monte, que caen ao chan, e se traen para a casa para estercar as cortes dos animales. Iso é o que se lle chama batume. Pero, bueno, dame igual o nombre. A túa pregunta é, para abonar a horta con algas, hai que mezclar de algo máis? Non, non lle hai que mezclar, pero temos que ter precaución. As algas millor na composteira, para que se descompoñan ben, porque se traes moita cantidad de algas ou de argaso e o botas directo á terra, date conta que pode ter unha sobrecarga á terra de, sobre todo, sal, porque as algas veñen do mar, porque traen moita salinidade, e se botas demasiadas, podes frenar a absorción de outros nutrientes por parte das plantas. Entón, as algas son maravillosas, pero maravillosas na nosa horta, porque os compoñentes que teñen as algas non as ten as plantas. A ver, as algas son plantas de mar. O que teñen as plantas do mar non son os mesmos nutrientes que teñen as plantas da terra. Entón, facer no compost de vez en cando botar algas, iso é maravilloso. Pero botarlle á terra directamente algas sin fermentar, non sei que cantidad lle queres botar, é complicado. Entón, eu de vez en cando tamén traio e boto ya a composteira, que é o mellor sitio onde poden estar as algas descompoñéndose uns meses, ou deixalas en unha meda para que fermenten, deixalas aí para que escorran ben, para que fermenten e para que se descompoñan algo, e despois añades yo á terra, pero sempre con precaución. Na terra, eu sempre digo, un pouco de todo e un moito de nada, porque o moito pode saturar a terra de cousas. Camila Latina, es moi buen. Camila, eres moi bien recibida en el chat. Chegou tarde, acabo de chegar do San Froilán. Pero non avisas, para a festa hai que avisar. Señora Margarita. José, dime, hola, tú sales en la televisión? Sí, salo. Ás veces traballo en
Bueno, o ano pasado traballei nun programa que se chama Luar, non sei se o conoces, e traballaba no Luar, e traballo tamén no Quen anda aí? É un programa que é en directo, que é na Televisión de Galicia, e vou os martes, normalmente martes alternos. Por aí estive, por aí ando pola tele, mi má que chea de... Vas a facer o directo ás 7? Vas a volver a facer o directo ás 7? Pois ao mellor estaría interesante, Ana. Pois agora que ven o inverno ao mellor é algo que deberíamos de valorar. Que vos parece? Creo que vou facer unha encuesta ou algo así de volver a cambiar pa poñelo ás 7. Porque claro, así agora ao mellor no inverno faixenos un pouco pesado tan de noite. Pero bueno, estaría ben tal. Meli, nunca escoitar eses nombres moi bonitos. Meli, que nombres nos dou, Meli. Saramago para min é Dente de León. No. Dente de León non é Saramago, para nada. É totalmente diferente. Antes estaban de comer aos conés. Son parecidos ás rabixas, pero amargan moito. Begoña, has de regarlos cada día para que nazcan e vigila tamén que non se te lo coman as caracoles. Esa é outra. Nusca, por que non me nacen os grelos? Este ano tuve peramelóns de 700 gramos. Riquísimo. Ai, como me alegro que che gustaran, Gloria, porque hai moita xente que os comeu sin estaren verde, sin estaren maduros e non lle agradou o sabor. Pero, porque non estaban maduros, pero bueno, pero po ano teño sementes de pepino melón, a ver como se... Vouche dicir unha cousa, Gloria, e con isto xa nos imos. O pepino melón non tens que plantar todos os anos, porque é un tipo de arbusto que, a ver, a helada non a soporta ben, pero ti podes agora mismo arrancarlle uns cachos de esquejes e facer esquejes en macetas para poñelos un pouquiño a resguardo. Si na túa zona no inverno hai hielo, si hai neve, si hai moito frío. Pero a planta que tes plantada, ti podela proteger, poslle uns paus ou uns ferros ou así, e unha malla térmica de cultivo, que son moi baratiñas, nunca en contacto ca planta, Ti queres proteger esta planta, e se lle pos a malla xusto encima pegada, non pode ser así, porque hai xente que o fixo, que mo dixeron en unha charla. Ponlla así, se está en contacto ca planta, vai na queimar igual o frío. Se esta é a planta que queremos proteger, a malla térmica ten que facer polo menos esta separación. Así que tens que idear un sistema de que a malla non toque na planta. Pero a planta de pepino melón ou pera melón ou pepino dulce, que é a mesma, que son diferentes maneiras de chamarlle, dura dun ano para outro, non se acaba nunca, o sea, que cada ano é máis fuerte, máis grande, así. Que podes plantar as sementes? Tamén, pero que non tens que facelo. Fai o que che digo, quítalle uns esquejes e planta en macetas e gárdalos nun sitio. E a planta deixala ali, e se fai neve, protégela cunha malla térmica, e se non fai neve na túa zona, vais a poñer feísima, vai a quedar sin follas, non pasa nada, porque tan pronto como veña a primavera, vai a volver a estar en todo o seu esplendor. Vais a encher de flores, de follas, de frutos. Quero dicir que non tes que gardar a semente. É máis mala de conseguir de semente. Ola, se poden sembrar agora a espinaca tetragonia, o mellor esperamos a primavera. Muchas gracias, Nusca, me encanta escucharte. A espinaca tetragonia no inverno podela plantar agora, porque de feito no inverno está casi máis bonita que no verán. Pero se a sementas agora, se agora mesmo a queres sementar, non a poñas fora, porque a intemperie ao mellor costalle un pouco máis salir se fai noites de moito frío. Entón, pona nun semilleiro, non ten por que estar dentro da casa tampouco, pero pona como a resguardo un pouquiño das noites moi frías, por exemplo. É unha planta que se vai a dar ben no inverno. Eu teño agora as plantas de tetragonia nascendo, as que nacen elas solas, máis bonitas
que as que tiña no verán. O sea, no inverno a espinaca tetragonia dáse genial. E traballa na radio, dinos Celi. Home, claro, tamén traballo na radio. Los fagones son lo mismo que las habas de mayo o les llamamos así en Asturias. Mira, Adela, es exactamente lo mismo. Tiene tantos nombres esto que es increíble. Eu debín de xuntar de moitas veces que vos preguntín, eu penso que teño máis de 70 nombres para definir esta semilla. E sí, chámase haba de maio, habitas de maio, habas tiernas, habas verdes, favóns, fabiolas, fabas tolas, fabas locas, favóns, faballóns, moitísimos nombres, non vos sei todos, pero sí, entre eles está o de chamarlle fabas de maio. Por qué? Porque en maio xa as temos para coller, bueno, moito antes, si as plantas agora, como vos dixo eu, en este mes ou para o mes, e ao mellor en marzo xa estamos comendo os primeiros favóns, o sea que é maravilloso. Xa temos outra lesma por aquí? Sí, vamos a quitar a este lesmóreo. Ala, Max, a dormir, que tiña sono. Moitas gracias. Hola, familia. José y Elena. Te cuento que hoy hice caldo gallego por tu receta de hace tiempo que recetó. Muchas gracias, José y Elena. ¡Ah, qué guai! Como me alegro que comerades o caldo gallego de un xeito tan maravilloso que vos salira. Pero bueno, o mérito de que salira, ben, é todo voso, por mí a las 7. Hola, Mar, ¿qué tal? Estabas por aí. Mar sempre está por aí. Caladiña, pero está por aí. Hola, Mar, ¿qué tal? Por mí a las 7. Pois, bueno, pois nada, esta tamén, fuera, a dormir. Gracias por estar outro domingo con nós. Marga, de verdad, mira, hai moi pouca xente que entende que eu, estando aquí agora, non cobro nada. O sea, agradecida de que, por exemplo, vos suscribades ao canal e que lle deades ao me gusta, pero eu tamén estou encantada de estar agora aquí con vos. Así que, ídeme dicindo, aínda que non sea aquí, que agora xa marchamos, si queredes cambiar para as 7, de 7 a 8, porque a verdad que agora xa apetece deitarse ao mellor un pouco antes e non estar agora hasta as 9 aquí no directo. Así que, si me ides dicindo ou así, pa semana pensadeo, pa semana preguntámoslo, recordádemo tamén, e pa semana pois tomamos a decisión de cambiar ou non cambiar, ou esperar un pouquiño máis, ou podemos esperar aínda hasta noviembre, que non pasaría nada. Pois nada, saludos desde Argentina a Cecilia, a José y Elena, es maravilloso tenerla. Muchísimas gracias. Lidia vai a plantar millo, pimentos, tomates e outras cousiñas gracias a min. Pero terá que ser po ano, Lidia? Agora non podes plantar nin tomates, nin pimentos, nin millo. Agora xa hai que plantar verdura. Repolos, espinacas, aselgas, coliflor, brécol, rabisas e grelos, cousas así. Bueno, pois nada, xentiña, moitísimas gracias por estar aquí, por acompañarme, por darlle ao me gusta, e agora cando suba de novo o vídeo, teredes que volver a darlle ao me gusta. Nada máis. Coidádevos, portádevos ben e sedeme moi felices.